Bueno, a verdade é que antes tiña prevista unha presentación de Luís, pero chegou aquí e botouse a falar de xeito torrencial, entón xa non o quixen interromper. Bueno, traí o libro del para facer algún comentario, pero, bueno, xa pasou o tempo. Antón Patiño, bueno, un pouco o que se comentou antes, ten ese vencello persoal, non? Que o caracteriza como unha persoa única neste momento, un pouco para chegarse á figura de Urbano Lugrís. E, de feito, pois, no último número da revista Luces hai unha conversa entre Manuel Rivas e el absolutamente deliciosa, chea de momentos que te levan a ese tempo e a esa mirada dun neno hacia unha persoa que evidentemente debía ter algo de especial, algo de máxico, non? Bueno, presentar a Antón Patiño, a verdade é que penso que xa todos o coñecemos. Bueno, por citar algunhas liñas arredor da súa biografía, participou xunto con Jorge Agra e Carlos Berride e Menchu Lamas no colectivo da Imaxe, colaborou no deseño dos libros do Grupo Poético Rompente, participou na revista Loia con Manuel Rivas, Xosé Manuel e Lois Pereiro, é membro fundador de Atlántica. Como pintor realizou exposicións individuais en cidades como París, Nova York, Zúrich, Ámsterdam. Bueno, sería un listado longuísimo. Participante en numerosas feiras internacionais e nacionais de arte. A súa mostra Caosmos no CEGAC, de aínda relativamente pouco tempo, penso que recolle unha ampla panorámica das súas creacións, e tamén autor do cómic experimental Esquizoide, do libro Xeometría líquida. Dedicou libros a Urbano Lugrís, como Viaxe ao corazón do océano, e a Raimundo Patiño, Xiono Boneira e a Lois Pereiro. Con Xavier Soane publicou o manifesto Hai suficiente e infinito, ten publicados ensaios sobre teoría da imaxe, Todas as pantallas encendidas, Manifesto de la mirada, De onde vienen as imágenes, e tamén autor dos títulos Océano e silencio, Teoría do riso, Mapa ingrávido, Libro dos lugares ou Escritos dun sonámbulo, non? Penso que con todo isto, que parece que son como liñas frías de toda unha trayectoria, penso que tamén non deixa de haber unha certa proximidade ao que pode ser o universo de Urbano Lugrís, evidentemente, dende unha linguaxe diferente, dende outro tempo, de outra concepción da pintura, pero penso que ese panteísmo do que falou antes Luís, esa conexión atlántica, penso que tamén está moi presente na obra de Antón. Así que os deixo con el, e a súa charla leva o título de Urbano Lugrís e o realismo máxico. Moitas grazas, Ramón. Agradecemento ao Consello da Cultura Galega, a Rosario, pola presentación e pola iniciativa esta que coido que é moi importante do Relatorio de Artes Visuais, porque sempre o irmão pequeno, digamos, da cultura galega sempre foron oído da imaxe, non? Unha cultura nosa profundamente literaria, máis ancorada no XIX que no XX. Luís Soane, aquí mesmo falei desta teima miña con relación a este asunto. Compre, digamos, reequilibrar e darlle o protagonismo que ten o deseño, a arquitectura, a pintura, a escultura, as artes visuais como dimensión de futuro, non? Dimensión importante no século das vanguardas, que foi o século XX, e no século do futuro. A miña visión é moi distinta a que se desprende como de tristura, non? De tristeza, non? Eu son optimista. Eu penso que o Urbano Lugrís é unha revolución incesante, como Lezama Lima cando falaba da espiral incesante, e o éxito que acadou vai increcendo, non? Dende aquela mostra efectivamente moi boa do 89, que eu tuve a oportunidade de ver ata que fixemos xuntos aquí en Santiago, no Círculo de las Artes, e, sobre todo, a sensación que tes cando ves un monográfico como este, non? Tan importante pola revista que representa hoxe en día, tal vez, o ecosistema da vanguarda galega, por decirlo de algún xeito, o pensamento crítico, que se lle dedique un monográfico. Urbano Lugrís quere decir que hai un respeto enorme polo seu traballo,
E hai un fascinio, non? Hai un fascinio. Porque Lugrís é un artista universal que naceu entre nós, igual que temos, bueno, outros xenios, non? Como Rosalía de Castro no eido literario. Lugrís, evidentemente, non é un pintor da Coruña, nin de Vigo, nin do litoral galego, nin é un pintor que temos que entender e marcalo dentro do contexto do realismo máxico, que está a clave, que está a vanguarda paradoxal a que pertence Lugrís, que pertence Francisco Miguel e a que pertence Maruja Mayo. O libro editado na Revista Occidente contra o ano 1927, que chega, digamos, a España dun xeito, como se pode decir, chega a edición esta de Madrid, na Rúa Cervantes, onde foi impreso por Ortega, chega aos 2 anos, estou falando de memoria, da edición en Alemania. Entón, Fran Ro, cando fai este libro, Realismo Máxico, Post-Expresionismo, que isto é unha edición facsimilar, isto non é a primeira edición, senón unha edición facsimilar, que se fixera no Iván, cando estaba Juan Manuel Bonet, que, por certo, é un home que forma parte, Juan Manuel Bonet, dos iniciados no mundo de Lugrís, non? Entón, aquí, si fixéramos, si sacáramos algunha pílula, non? Algún textiño con relación ao que representa o realismo máxico, sería un novo xeito de mirar, unha ollada distinta á realidade, achegarse de novo ás cousas, como quería a fenomenoloxía, pero achegarse no contexto de entreguerras, entre unha guerra, a Primeira Guerra Mundial e a Segunda, nese momento luctuoso, dramático, patético, a través precisamente da pegada que deixa Quirico, non? Antes mencionaba Luís, mencionaba a Giulio de Quirico, Valori Plastici, a revista, a pintura metafísica, non? Moi influenciada pola pegada de Nietzsche, non? Entón, esa é a vanguarda paradoxal, porque é unha volta á orde, representa o que se chamou daquela unha volta á orde, que afecta mesmo a Picasso. Só temos que pensar que despois da experiencia rupturista, da invención do cubismo, digamos, da distorsión do espazo de representación simbólica na superficie pictórica, o propio Picasso volta a figura, grandes corpos monumentais, hai un retroceso aparentemente. Iso falou moito desto Jean Cocteau. Que sucede? Que iso obedece a ese momento de medo, de morte, está moi presente Tánatos, digamos, está moi claro eso na Maruja Mayo dos maniquís, a Maruja Mayo que tanto lle gustou a Breton, ata o extremo que mercou un cadro dela. Entón, Lugrís encaixa, igual que Francisco Miguel, igual que George O'Keeffe, dentro do epígrafe xenérico do que Fran Ro chamou a nova objetividade, realismo máxico, post-expresionismo, que esta é a clave, non? Esta revolta, digamos, contra as vanguardas é unha resposta, digamos, á distorsión subxetiva do expresionismo. Fronte á virulencia expresionista, facendo unha proposta ateigada de paixón, o que hai aquí unha volta, o equilibrio, a nova medida ao realismo na transcripción das cousas, dentro do que se pode chamar estañamento, non? Un escritor característico do realismo máxico sería o gran escritor alemán moi controvertido, Junger, non? É un escritor extraordinario, non? Cazador de mariposas tamén, coleccionista de relós de area, unha persoa moi especial, non? Este momento define a toda esa xeración ata o extremo de que non é un fenómeno alemán europeo, senón que se chegamos a visitar en Santa Fe, como nós tuvimos a oportunidade de ver, as pezas de George O'Keeffe, a carón do seu home Stiglitz, están os mesmos buguinas, as mesmas naturezas mortas, de Francisco Miguel, o gran pintor que tamén logo no Círculo de Belas Artes fixemos unha mostra, o pintor asesinado xunto a Uici, nesa masacre selectiva da intelectualidade galega que tivo lugar no comenzo da guerra, non? Onde os pintores foron, por certo, vítimas moi salientables, como o pai de Isaac Díaz Pardo, Camilo Díaz Baliño, non? Entón, aquí, tal como dicía tamén José María Castro Viejo, cando fai aquela necrolóxica maravillosa de marchou un home que era multimillonario en anécdotas no ABC,
él dicía, se nos foi unha maneira prodigiosa de mirar, non? Porque, claro, o que fan estes pintores é como recuperar unha proximidade táctil na ollada. O sea, que é un achegamento tan preciso, digamos, a superficie, esta xarriña ca auga, esta opacidade, eso pintado con técnicas axeitadas, que son as propias dun miniaturista, dun pintor flamengo, digamos, sobre táboa, porque por iso é tan necesaria sempre a táboa, porque a táboa permite esa precisión de uribería, non, que temos en Lugrís. Pero, bueno, eu tampouco quería lanzar así palabras, porque eu penso que con Lugrís o que se trata é de ver a pintura, non? Aí onde ven ese pulo de optimismo e de vitalidade, de felicidade de vivir, non? Penso que vendo as súas obras, non? Porque é o contrapunto, efectivamente, a un mundo ateigado de saudade, porque eu penso que é o pintor que expresa mellor a señardade. E ese mundo de humidade que falabas moi na liña de Bachelar con relación a Galicia, non? Igual que Lois Pereiro falaba dos disfraces da auga, non? Da brétoma, da chuvia, da xeada en Galicia, non? Aquí estamos fronte a alguén que o que lle gusta é vivir en unha burbulla mergullada, non? De feito, tal vez estea detrás o mito da Atlántida, non? Porque é posible que estea detrás. Un home extraordinariamente culto, o seu pai, que este home que estamos vendo aquí, Lugrís Freire, era unha revolución en sí mesmo, un home que fundou todo o que había que fundar daquela. A Galicia moderna non existiría sin esta figura. Luís Rei fixo moi devagar, con moito detalle. Isto para tirar para diante con isto, como... Sí. Bueno, aquí sería. Disculpai. É un home polemista no libro... Aquí está. No libro... Pero onde lle teño que dar? Aquí no... A flechiña está, de acordo. Pois volcánica sería a personalidade de feito, Lugrís fillo sempre estivo intimidado pola vitalidade da personalidade do pai, do masón do pai. E aquí temos tamén, esta foto xa reflicte, este documento reflicte o ambiente burgués, digamos, desa familia, onde ele viviu nesa burbulla tardorromántica, simbolista, na Coruña daquela carón do seu padriño Tetamancio, efectivamente. Por eso fala de maravillas de Tetamancio. Unha foto moi pequeniña na Torre de Hércules. Outro aspecto, a relación con Cebreiro, Antes falou tamén, dentro da ringleira de nomes de Luís Rei, falou de Antón Avilés de Taramancos, que é outra figura clave a hora de... Pero aquí, temos aquí, moi noviños, temos o compañeiro que asinou con Manuel Antonio o manifesto máis alá, Cebreiro, Álvaro Cebreiro. Entón temos Cebreiro, Urbano Lugrís. É dicir, que son tantas as claves con relación á cultura galega que o que fai Lugrís dun xeito moi poderoso, unha labor sincrética, e vai todo metido no mesmo espazo de creación onde non hai diferenza algunha entre pintura e literatura. O sea, non hai ninguna diferenza entre o Urbano Lugrís que colle un pincel ou que cun punzón fai un pequeno esgrafiado miniaturizado ou alguén que colle un lápiz, unha pluma para facer de seguido, así, improvisando un poema maravilloso. Todos temos que son un dos mellores poetas, indudablemente, dun país cargado de vos poetas, homes e mulleres como en Galicia, pero aí están en la revista Microfisuras, cando publicamos, hai moitos anos xa, hai 20 anos, 20 anos, os seus textos no monográfico de Microfisuras. Estamos falando dun éxito. É dicir que non podemos falar de algo esmorecente, de acordo que hai todos os conflictos socioeconómicos, sociopolíticos, e tampouco podemos decir que estamos tamén, excepto no mundo en xeral, en horas baixas, sobre todo neste contexto terrible das guerras e todo o que está pasando. Pero eu con Lugrís vexo, pola contra,
que vai a máis e vai medrando e, de feito, en calquer momento sobrepasará as alfándegas, as fronteiras estas de Avilés de Taramancos, o gran poeta Avilés de Taramancos, o gran poeta que parece un pouco de broma aquí dicirlo así nesta foto, con esta foto, ¿no? Pero isto que eu tiña de pequeno, cando Luis viña a visitar o meu pai, eu estaba así, e cando se dicía a min coa súa voz de furna, non? Claro, a capacidade de meter medo a un neno era tremendo, non? Tremendo. El tiña aí, nese sentido, unhas modulacións coa voz, coas voces algo increíble, que viña da súa etapa, que antes se falou algo tamén con Dieste, Teatro de Monicreques e moitas outras experiencias dese tipo. Esta é unha foto moi coñecida que produce tamén un efecto casi cómico, non? Porque os dous grandes camaradas da bohemia coruñesa daquela, vivindo con total liberdade nun contexto dunha dictadura horrorosa, unha dictadura criminal, e estaban aquí, e mira, quen o diría, non? Nunha foto que supoño que sacaría un fotógrafo destes da rúa, non? As misións pedagóxicas, onde participou tamén, por certo, a carón de Valdelomar, o gran cinematurgo, como el se define, a carón de Ramón Galla, bueno, a carón de moitos outras grandes personalidades de Galicia. Aquí só temos que ver que nesta foto, na homenaxe que se lle fai a Castelao, o que está a carón de Castelao é o pai, Manuel Luis Freire. E o que vedes aí como de gafas, aí un pouquiño máis alto, sobresaindo, aí está Luis de novo, moi novo. Sí, aquí sería como o segundo, sí, é o que máis alto, non? Pero mirei a importancia simbólica do pai aí, que logo, bueno, que logo aparece perfectamente descrito Luis Obello no libro dos amigos, ese maravilloso libro de Otero Pedrallo, outras personalidades extraordinarias da Galicia moderna, o gran constructor da paisaxe galega, constructor no sentido de elaboración cultural dese mundo non só dende un eido científico, senón tamén tardorromántico no caso de Otero, non? Aquí vemos, por exemplo, a Lorca á esquerda e a noso home á dereita, non? Bueno, aquí sería este Lugris, ali está na outra beira Federico García Lorca. O que quero dicir con isto é, por un lado, a formación primeira no entorno familiar, nas tertulias cos amigos do pai, na casa, na familia, tal. Logo, aquí en Santiago tamén está en Santiago. Logo, en Madrid, a topar a efervescencia cultural da República, que representou ese episodio que tamén mencionou Luís, que deu contar Arturo Villafranca. Eu fixen desto con todo o reconto neste libro que o libro onde eu fixe, bueno, como 15 anos de investigacións alrededor de Luís están aquí neste libro. E esa formación de Luis, pero unha formación enciclopédica, porque unha formación erudita, pero tamén unha formación moi vital que é a que teñen os artistas, en realidad que sempre son autodidactas, e non deixa de ser autodidacta tamén, outro autodidacta bestial, como na cultura galega, como poden ser Raimundo Patiño, Xiuno Boneira e moitos outros, non? Mesmo de Icaosio, gran parte dos grandes creadores culturais que hai en Galicia, por exemplo, no eido das artes visuais, son autodidactas. Xa sei que isto costa moito traballo de acreditar por parte da sociedade administrada, pero é así. Eu, no ano, bueno, non recordo xa o ano, pero cando foi as exposicións de Madrid, eu estuvera dando unha charla en Bueu, que recordo que estaba tamén Luís, estaba o meu pai daquela. Entón, entre o público na Casa de Mariñeiros na Casa da Cultura de Bueu, había como 200 persoas, estaba un home que cando eu falei da Capela dos Santos Reis, que para mí foi unha descoberta a través de Vida Gallega, revista importantísima para
para meterse a fondo en Lugris, e apareceu unha entrevista onde ele falaba desta capela en Bueu, a Carón de Bueu e tal. E o encargado da biblioteca localiza logo todos os dibuixos os croquis, o alzado, do plano, das esculturas, dos diferentes elementos que están na capeliña. E mandaronme as fotocopias. E logo, resulta que os 6 meses, logo así, cardaban no Concello nun fallado, entrou auga e estragou a metade do dibuixo, como vedes aí, non? Que lle dá un toque tamén así como máis, como doutra época, máis lugrisiano. O sea que en Lugris sempre está a auga polo medio, non? Pero esta é, mira, aquí tedes, por exemplo, este un dos motivos, son dibuixos moi feitiños, moi graciosos, vamos, con moita expresividade, non? Ten ese encanto propio dunha mirada renovada ao mundo, que é a que establece o realismo máxico. Por iso, é certo que, como antes dicía Luís, surrealismo non hai escrita automática, falaba de Miguel González, pero tampouco hai aspectos morbosos. Mais ben hai felicidade. Na temática, como podemos ver logo, si. Urbano Lugris responde a nosa encuesta aquí en Santiago. A mi amigo Lugris fraternalmente, Ulises Fingal, ¿no? Aquí aparece por vez primeira, aquí en Santiago, contra o ano 48, o alter ego, Ulises Fingal. Ulises Fingal é moi importante reparar en que está mesturando o herdo, o legado, digamos, da cultura grecolatina, Ulises, con Fingal, que é o mito, o gran mito que foi moi potenciado da Coruña pola xeración do pai, daquela superstición ou mistificación, porque realmente cando alguén fai unha operación dese tipo ten tanta influencia no mundo, pasa a ser algo moi importante, non? E que xira alrededor da gruta de Fingal, que é unha visita moi recomendable, por certo, nas Hébridas interiores, en Escocia. Nos estuvemos aí como 15 anos, un 25 de xuño, e unha visita como obrigada, digamos, para o mundo dos lugrisians e como necesario achegarse a esa gruta de columnas hexagonais de basalto que costa traballo porque hai que facer un percorrido, pero como calquera outro percorrido iniciático é interesante. Aquí está ese momento de felicidade en Vigo, cando nace o fillo. Este é o momento de éxito, que Luís Rei aludiu tamén a ese momento. Aí está, detrás temos o anticuario do Porto, o cadro semelgo da habitación Isto é a exposición onde ten moitísimo éxito na Coruña, non? Eses cadros que falamos da colección e que logo coido que Rosario tamén vai falar destes cadros, que son cadros dun preciosismo extremo onde o noso pintor xa ten un dominio absoluto, técnico, do que quere dicir, a iconografía do que quere representar, esa síntese, digamos, ele sempre representando a Galicia, sempre está como... Porque Galicia é como unha illa tamén, non? Hai que entender que Galiza, se vemos o Fontán ou vemos... Galiza, para a xeración, Galiza é como unha illa, en certo xeito, o illamento proverbial de Galicia fixo esa configuración no imaginario. A revista Atlántida é unha xoia que cando foi a Mostra de Madrid conseguiuse facer coa axuda tamén de César Antonio Molina e co orzamento dende a Coruña, e foi unha maravilla poder facer estes libros e logo facer tamén as revistas, non? Que é unha maravilla. Despois da revista Alfar e a revista... Isto ainda seguro que se pode localizar na alguna librería de Bello ou algo, porque, desgraciadamente, todo o material, eso sí, en función do éxito, está esgotado, todo. Ou pagan cifras moi fortes, porque no mercado de segunda man costan moitísimo estes libros. Por iso son tan importantes as bibliotecas públicas ou as bibliotecas como as do Consello da Cultura Galega. Estos son as gardas interiores de Cao Moure, do libro de ouro de Marín. Era unha especie de comunicador da xencia, case de publicidade, que tiña
E Lugrís, que nin aparece mencionado, é increíble, esta maravilla de dibuixo, de síntese, Lugrís nin tan siquiera aparece mencionado no libro. Eu conseguín, logo conseguín un exemplar nunha librería de Bello, pero conseguín este dato que uno non controlaba a través de Alberto Alegre, que é un lugrixá tamén de primeira xeración, digamos. Os afogados no mar, ese mundo dramático, claro. Efectivamente, existe esa saudade, esa melancolía, esa señardade, esa vinculación mar, morte, naufraxios, cemiterio marino, ¿no? Eso sempre está en Lugrís, ¿no? Sempre está ese contrapunto dramático, pero mirai a precisión no dibuixo, no, na línea, e algo portentoso, realmente un dibuixante extraordinario, non? Estes son os cadros tal vez máis metafísicos que antes tamén se falou, porque claro, foi tan extenso o percorrido de Luís, cando fala desas prazas, a Praza das Bárbaras, eses cadros feitos na Coruña, que son cadros non moi grandes para o sentido que teñen, a dimensión estética que teñen, e onde vemos ese silencio. Aquí sí que podemos entender o mundo de Quirico, de alguna maneira, esa valoración dos espazos e da realidade que estamos vendo, pero que está pedindo un exercicio por parte do espectador de extrañamento, non? Estamos vendo unha realidade tan peneirada, tan depurada, tan precisa, que se aparece como unha sobrerealidade. Por iso hai esa tendencia, digamos, a situalo no eido surreal, pero non é onírico, porque parte da realidade. Isto é unha foto tal pictórica, sería unha reproducción do que estaba vendo nese momento, non? A gama de cores, como vedes, é amplísima. Aquí hai uns tonos violáceos, morados, hai que son impresionantes, unha gama. Este cadro tamén forma parte desa xeira dedicada á súa cidade natal. Aquí temos todo o mito do luar, temos aí as iconas, non? Porque igual que en Vigo escolle as Illas Cíes, aquí temos ese tótem, non? Que representa o faro de Hércules, non? E sobre todo esa luz lívida, non? Do luar, non? Ese claro de lúa que tanto asociamos ao mundo céltico, ao mundo dos dranceiros e cos que Lugrís tivo contacto. Porque, claro, o interesante de Lugrís sería que representa unha ponte entre o 19 e o 20. E logo, iso mesmo aparece tamén en canto a algo moi moderno en Lugrís, que é o pintor que representa os fondos marinos no momento en que o ser humano accede a eses fondos. Non existían antes, existían no mundo literario, non? Pero é ao longo do século XX, eu fixen aquí unha comparanza nunha gráfica entre anos 30, anos 40, anos 50, anos 60, como foi o home baixando cara aos fondos submarinos, non? O sea, é un fenómeno absolutamente moderno. A descoberta dos pecios, digamos, agochados no fondo do mar. O sea, que está pintando algo totalmente moderno como é esa descoberta, non? Cando, non digo nestes cadros, aquí está pintando un traballo que poderíamos decir alimenticio no obradoiro dos Álvarez Blázquez, do serígrafo, que Lugrís ten moi boas serigrafías, e, sobre todo, recibe moitos encargos de bares, banderíns, traballos de decoración para mesas, vai recibindo, e Álvaro Álvarez Blázquez, que era unha persoa extraordinaria, a mí tamén me aportou moitos datos curiosos alrededor de Lugrís, non? Isto era o que en Vigo se chamou serigrafía galega, que seguro que moitos de vos conocedes, que fixeron casi todos os artistas galegos, fixeron traballos aí, cun artesán vasco que facían unhas obras que eran como se fosen orixinais, non? O relevo da pasta serigráfica era dunha calidade e o proceso artesanal era algo increíble, non? E as serigrafías que hai, non? E aquí temos esa demostración, por exemplo, do traballo de Lugrís
na portada de Vida Gallega, que era unha revista casi crónica de sociedade da época e cultural, onde eu me decatei de que Lugrís foi un traballador incansable toda a súa vida, non? Amarse desa lenda de bohemio e tal, porque a xente está contando, os compañeros de tertulias, eses momentos de farra ou de diversión, está contando eso que ven, que é certo, pero logo está a outra parte, non? A outra parte é que Vida Gallega hai números enteiros feitos por el. Mesmo os propios crucigramas, non? O sea, as ilustracións. Unha sección retrospectiva que se chama Redondel do Tempo, por exemplo, Xulio Verne en Vigo, non? O sea, non só o que aparece co seu nome, dibuxos asinados, senón hai moitísimas colaboracións publicitarias que están feitas por el. Entón, había meses que traballaba moitísimo, non? Igual que a colaboración antes mencionada co seu amigo José María Castroviejo, daquela director do periódico da Falanxe. O anuario de Vigo, mirad a maravilla esta que fai aquí, no anos 70 para a portada dese anuario, non? Son técnicas planas, e do mesmo xeito que Luis Seoane, entre o grabado, o oído gráfico e a pintura hai un trasvasamento. Aquí temos unha economía expresiva de tintas planas que é moi da época, por outro lado, e que permite facer este tipo de traballos gráficos, pero que logo esta economía de medios tamén a vai ter na súa propia pintura. Economía de medios que, por outro lado, é esencial. Lugrís traballa sobre táboa, normalmente nos cadros, con moi pouca materia, case como se non tuvera apenas cor, non? Estas son unhas etiquetas que lle fixera para un viño da Mandi que tiña o meu pai, conseguir a viño da Mandi para agasallar os amigos. Había un viño branco, que sería este, e viño tinto. Penedo branco, terra da Mandi. Como dixera en tempos Erasmo de Rotterdam, que viaxe o bebedor, en deixa máis o viño. Entón, isto comentaba o meu pai e decía, este si se entera, nos escarallanos porque era astemio. Decía, e sempre tiña saídas así. Porque, claro, é imposible achegarse a Lugrís se non hai tamén algunha anécdota, non? Ainda que hai os expertos en salientar só esa. Entón, temos o presuicio do home anécdota, do home personaxe, que devora o gran creador plástico e literario, non? Pero é certo que tiña este sentido de humor extraordinario. Cando foi visitar a Mariano Tudela, que estaba doente na cama, entón ve que na mesilla tiña botellas de whisky, xenebra, augardente. Entón Lugrís dixo, oye, tes que darme a tarxeta do teu médico. Entón, quer dizer que non é, como se pode decir, algo improvisado, de unha inteligencia, de unha sensibilidade pavorosa, como cando nun bar poñenlle xamon así que casi como transparente, e que se lle ve a alma, non? Entón, todo forma parte, tal vez, dun humor da época, pero el ten esa capacidade histriónica única, non? Que é a que reflite logo esas variantes de anécdotas, non? Este é un dos cadros de homenaxe aos músicos do mar, xa correspondería a pezas de relativo gran formato en comparanza dos tempos últimos, non? Os galeóns de Rande, esa relación con Xulio Verne, fundamental. Estes son cadros tamén que vai falar logo, pero que son realmente, non sei se se chegan a ver aí. Aquí temos o anticuario do Porto, igual que antes Luís facía esa descripción dos contidos, aquí tamén podemos falar dese inventario de obxetos esféricos, esa natureza morta, onde o ser humano está ausente, pero en cambio é todo un mundo como moi burgués, por outro lado, non? Anticuario do Porto, non? E lo tamén con esa insinuación de cadros dentro do cadro e tamén momentos onde hai a sensación de que hai unha xanela aberta, non? Temos a dúbida xa, unha especie de trompeloil, non sabemos se xa é a propia realidade ou é outro cadro, non?
cadros ás veces que son os seus cadros representados aí. Aparecen ás veces as iniciais de Paula, a Virxe de Cristal, a devoción popular, eso interesalle moitísimo, ese mundo de ensoñamento popular, os animais, os paxariños, ese latexio, digamos, táctil dos elementos da natureza, que tamén vemos tan claramente en Maruja Mayo, que é unha das máximas que aparecen aquí neste libro, que a proximidade e o lonxe, o que está ao lonxe. O afastamento, o afastado, e máis a intimidade, que é a definición de aura, por certo, en Walter Benjamin. O lonxe no perto, no preto. O mundo da decadencia, da burguesía, do rural, dos pazos do rural, ese pazo de Beiramar. Isto como dá para unha novela, casi, e como exagerado. Eses mundos, esas atmosferas de treboada que tanto fascinaron a Eduardo Galeano, que lle fixo un relato. É certo que o relato está basado noutro dun amigo común que é Ángel Vázquez de la Cruz. Porque, claro, vexo nun periódico, nun xornal en México, Galeano falando de Lugris. E a verdade que me chocou, E logo, falando con Galeano, descubro, por casualidade, a través tamén de Manolo Rivas, a Ángel Vázquez de la Cruz, que foi o que fixe un texto, un relato, que prácticamente o que de algún xeito, é casi como un remake do amigo, Tomou a liberdade esa, son moi amigos, e Eduardo Galeano tomou casi prestado, porque preguntelle, ti coñecías a Pituelo Luis? Vin algo en algún bar, así, non coñecía moito, pero sí que decatouse, mira esta maravilla tamén, do interior, eses cintileos, eses brillos, eses cintileos que fan, e o tempo está absolutamente detido, o tempo non pasa, que é a característica do realismo máxico. Eu insisto que para entender a estes pintores hai que situarlos aí, nesa línea. Este libro é sinxelo, por outro lado, a mensaxe que manda, porque serían unha inquietante extrañeza, que, como sabedes, é un Heimlich de Freud, achegarse á realidade, pero cunha precisión, cunha lente de aumento, e que aparece como algo, como unha sobrerealidade, Forzas enigmáticas palpitando tras as cousas, di aquí a infinitude do ínfimo. O propósito era, partindo da visión interior, avanzar cara á procura dunha embriaguez exaltada cara ao sonambulismo, representar a vida como vórtice volcánico das relacións. É como darlle a vida, a categoría da vida, esa dimensión totalmente, digamos, desbordante. Seguimos co Ronsel do romanticismo. Fanny Garrido, que era un pouco modelo feminino, as cidades metafísicas. Este cadro sí que nos permite tamén ver os detalles kitsch deses casi souvenirs, pequenos souvenirs coa botella, co barco, pero esas cidades metafísicas tan presentes no... Outro exemplo tamén de barroquismo, como vai facendo cas buguinas, como de admiración polo mundo popular. Non sei como andamos de tempo. Esta é unha, cando precisamente fun con meu pai, e fomos con meu pai, tamén estaba Mencho e outros amigos, ali na Capeliña no Valado, en Bueu, o que é a vida, e a morte, porque a casualidade, co que son as cousas, que está construída, digamos, a carón dun terreo que era da nai de Xoán Carballeira, o alcalde xornalista asesinado tamén no 36,
Rolindis de la Cueva, hai documentos que amosan que o Concello deu merca o valor que lle pedían, que era correcto, parece ser, eses terreos que están na zona do Valado, non? O Valado, que esta ubicación onde está esta capeliña dedicada aos Santos Reis, é que no día dos Reis Magos hai unha romería, non? Unha maravilla. Está feita por canteiros de aquí de Santiago, uns firmados, e moi pequerechiña, e está construída sobre un espazo que xa fora unha igrexa derrubada cara no século XVI, non? E logo dando unha volta por ali, estuvimos dando unha volta e máis mecho por ali, e atopamos unha fonte. Está unha estrada que cortou este complexo, digamos, e hai unha fonte. Entón, é moi posible pensar nun lugar de culto ás augas cristianizado, e logo quedou esa capela primeira quedou estragada, só quedaban os alicerces, 4 pedras ali, e logo hai un momento que coa axuda dos masó, que antes se falou, coa axuda dos masó acometen este proxecto que é interesante e que logo quedou como esquecido case, non? Eu penso que quedou esquecido para o propio Lugris. O meu pai, por exemplo, non tiña referencia deso. O famoso cadro, non? Non, esta non. Esta é miña. Pero, bueno, podía ser de Xurxo porque que foto non é de Xurxo Lobato? Non, hai fotos de Xurxo. Non, esta non porque esta corresponde a mostra aquí, A mostra que ademais foi un día simpático porque aí temos hasta fotos no cuarto de baño do Auditorio de Galicia, non? Sabes, temos que nos fixeran. Isto na librería, co cadro que sempre estivo ali, que foi un encargo que tivo o Lugris para a librería Librouro en Vigo, non? Aquí estamos ese día. Esta sí que de Xurxo. Home, notase pola calidade, non? Porque isto fora, que estábamos xuntos, ademais, estaba tamén, nun debate que hubo na Coruña hai tempo, porque este cadro, claro, é o gran mapa. Sí, pois esta foto sí que unha foto, notase ben que é unha cámara moi potente, é unha maravilla de, ao ver nunha reproducción, vedes as cores, non? É un dos mellores coristas, vamos, é un pintor cun sentido da cor extraordinario, pero que o sentido da liña é fabuloso, non? E aquí estamos vendo un anaco do cadro, que logo penso que hai, tamén aparece a cidade metafísica, os monstruos mariños, como na náutica, na cartografía de mapas medievais, dos medos que ian aparecendo alrededor do... E logo, tamén as naturezas mortas, que aí xa están situadas, esa natureza morta na meseta, Aí utiliza o espazo da meseta para pousar como se fose un moble, non? Si vemos logo no... Aquí estou falando con o meu pai, seguro que estaba falando de Lugris, hai moitos anos, Aquí está o cadro ese. Claro, que un cadro que pode ter 3 metros ou casi, non? É un mapa de Galicia que son dos partes que integranse, foi un mural que foi xento sacado e agora forma parte da colección, pero eu tamén vou falar. Sí, pois logo xa... A parte da colección de Caixa Galicia foi a última adquisición, porque hubo 3 adquisicións, Sí, perfecto, logo xa fala con máis detalle polo miúdo... Pero hai outro mapa que está en Vigo, este non está, Sí, o que está en Vigo, sí, pero este eu non recordo ahora exactamente de onde se trouxera, sei que se mercou na galería en Coruña, que tiña a Galería Atlántica, que teña Salvador Corroto, pero non recordo exactamente de onde viña este mapa, pero que é un pouco parella do que... Sí, é compañero de Vigo, que pasa que este, a mí gosto máis deste, non? Sí, moi bonito, pero este é total, porque se reparamos en todos os elementos que ornamentan, digamos, todo o conxunto, é realmente un equilibrio... Claro, non deixa de ser como un tópico, digamos, o tema do mapa,
E logo cos tópicos locais, non? Pero como vai o coñecemento e o amor a Galicia tamén polo terreo, non? Casi non hai ninguna vila, ningún pobo que non teña aí e a contorna, non? E a cidade esa que hai que lle permite trazar aí esa vertical, non? Está moi ben, está moi ben. E a meseta é un guiño, casi unha xiscadela, non? A meseta, non? Aí temos a meseta, que como esta mesa, a meseta, non? Para poñer aí, pousar as cousas. Entón, a Galicia insular sigue aí potente, poderosa, autosuficiente, digamos, dentro dese nacionalismo sentimental que de algún xeito define as coordenadas das sociais da Galicia, mesmo dentro de agora. O sea, eu chamo sempre como nacionalismo sentimental. Ui, Illas Voadoras, este pequeno, bueno, Luz Pozo Garza, que o seu nome xa é un poema, o sea, a forra xa, digamos, é como un haiku, non? Luz Pozo Garza, que se levaba moi ben con meu pai, porque meu pai era da Coruña. Entón, cando atopa a Lugrís en Vigo, eles teñen unhas afinidades extraordinarias, non? O sea, era todo risas, as cuncas de viño e tal, pero tiñan moitas cousas en común, sabes? Cando foi a sorpresa do meu pai, dice, a sorpresa foi atoparme de novo a Urbano en Vigo, non? E foi unha sorte porque o certo é que nese tempo último do Lugrís máis desarbolado, efectivamente, fui perdendo amigos, sabes? Porque o carácter del, con ese tema do alcohol, de soidade e tal, a pesar de que estaba en contacto ca xente nova, tal, fui fallándolle moito a xente, non? Entre eles, toda a burguesía local, que nesa segunda etapa deronlle as costas, sabes? Eso sempre o meu pai, sempre o decía, non? Mariano Tudela, o gran amigo de Urbano Lugrís, co que fixo a revista Atlántida, que eu estuve en contacto con Mariano en Madrid, moitas veces na pecera do Círculo de Belas Artes, preguntándolle cousas, porque era íntimo amigo de Lugrís. Sabía case todo, vamos, case todo, non? Isto coincide cunha das múltiples actos litúrxicos, como pode ser este, de homenaxe a Lugrís. O sea, que non é certo que estea esquecido, non? E o artista, tal vez, podería estar máis esquecido agora que se van a Eulaseiro que Lugrís. Non digo valoración, estou falando da cantidade de historias que hai alrededor de este xa vimos antes. Vida gallega, non sei que pasou agora, bueno. Si, aquí con isto xa podemos situarnos máis ben casi como pechando, non? Porque supoño que agora sí que xa estou... Porque este sería o pegamento, que era como Lugrís chamaba os colás, o pegamento da Primavera da Morte, que agora está no Museo de Carlos Maside, non? Está esta peza. Corresponde á etapa última. Lugrís recibía de cando en vez algún encargo, pero non era quen para respostar a eses encargos. E logo, o sistema de traballo de Lugrís era moi lento, moi devagar, moi a modo. E na librería, o meu pai de cando en vez ia a Madrid, que vendían tamén láminas de arte, non? Antes era unha cousa que adoitaban ter nas librerías, unha zona onde... E hubo un día que, non sei se foi idea dun deles, pero a suxestión penso que foi do meu pai, de que si, facendo colás, non? Que el chamaba pegamentos, podería ter algo máis de ritmo e respostar ás débedas, non? Débedas, por exemplo, coa Luguer, non? Cando se fala, por exemplo, aquí, que alguén fala, pareceme que o propio Farrín, non? Fala do piso que tiña, non é certo, non? O piso era dun caramés, un portugués, e o que el tiña era moitas débedas con
como 2 anos sen pagar, que o propietario do pisiño, ese pisiño da oficina, decía que o señor Luguri é un caballero, o sea, non lle preocupaba moito, quer dizer, era un moroso, non é tan doado atopar un caseiro así, non? Pero, e logo o certo é que, grazas a este recurso último dos colás, que sempre mercaban algún dos profesións liberais perto dese entorno pequeno do Elixio, da librería dese centro de Vigo, que o ben era médico de Oso, o doutor Zorrilla, o ben era da farmacia local, o Sogea. Entón, acababan sempre acadando unha peza colas que eran máis económicas. Eso permitiulle a Lugris nos últimos tempos ter unha situación máis desafogada, non? Ainda que non controlaba moito o tema económico. As depresións eran constantes. Unha das cousas que a mí me parece como tamén moi significativa era que Vigo estaba xa lonxe do mar, porque, claro, Vigo, como houve unha política increíble de recheos sucesivos ao longo de anos e anos de urbanismo criminal, non? Pois o mar cada vez estaba máis lonxe, non? Entón, o mar para Lugris era, eu penso que o mar do Orzán, o mar aberto, ese sentido de forza do mar, de ímpetu, non? Entón, o que facía era, collía o tranvía, bueno, ás veces ia cara a Bouzas, que ali había unha figura dun San Telmo, que ainda está, se pasades por ali por Bouzas, na igrexa de Bouzas, un San Telmo novo, moi fermoso, con un barquiño así, que dá unha sombra. Pero adoitaba marchar a Bayona, non? Entón, pasaba, se comentan algunha xente, hai testemunhas de velo como ensimismado, moi melancólico, sí, lanzando pedras ao mar, pero en Bayona, na zona a carón da Virxe da Roca, a Virxe da Rocha ou ben do Parador, esa zona, non? E aí tes o mar na súa forza, a escuma, ese mar aberto que iso cadra con eses anos últimos, non? Este cadro, que non sei agora, foi propiedade da parella de pintores, unha xente estupenda, que era Agustín Pérez Bellas, arquitecto, tamén, e Mercedes Ruibal, a pintora Mercedes Ruibal, non? Era porque tamén os pintores tamén ás veces eran, e o caso deste cadro, que como vedes, como dato curioso, está pintado nunha táboa, pero se reparades, é unha paleta. O que hai detrás é a paleta coa mestura das cores. O sea, é un recurso totalmente aleatorio, que non é propio de Lugris. E aquí o que fai é recortar de alguna das láminas que traían, aparece tamén homenaxe aos mortos do mar. E logo algo moi curioso, que a este, cando estaba facendo, decía yo meu pai, a este chimpolle a cabeza. E se reparades aí na presenza do negro, é realmente dramática. Hai unha presenza inédita da cor negra en Lugris, nese tramo derradeiro. E ten algo incluso desacougante, non? Memoria do velocipedista ou algo así. Velocipedista, sí. Este, cando está facendo isto, que aparece do Goya derradeiro, tamén se vedes, e volvoretas, moitas volvoretas, que, claro, é a representación do tempus fugit, non? Tempos fuxidios, non? Do efémero da condición humana, non? E entón, o meu pai decíalle Lugris ao meu pai, a este tocoulle, como dicindo, a este xa está taca, non? Que a calavera e tal. E claro, pegamento á primeira da morte, xusto a morte de Lugris, que acontecería pouco despois. E, bueno, seguimos logo, non? Sí. Sí, pois nada, moitas grazas pola atención. Perfecto, moi ben. Gracias.